Facías ti agora fincapé no servizo aos clientes da medicina pública que a veces, tendo unha carga como teñen agora os centros de saúde, pois a veces non dan abasto para atender máis tempo de papeleo que os propios enfermos, e os enfermos tamén a veces de COVID persistente ou de efectos de COVID que se prolongan no tempo, que tamén son unha carga, ou van ser unha carga durante os próximos anos, unha carga que está estudando precisamente Sonia Villapol, nosa neurocientífica afincada en Estados Unidos, a que xa saudamos. Que tal? Como está, Sonia? Moi boas. Hola, que tal, Rodrigo? Como vai? Neurocientífica e pregoeira das festas de Mondoñedo, que iso non o dixamos, eso é moito máis importante que ser neurocientífica, que traballar en Houston e que todo. E que incluso que publicar, que creo que acabas de publicar, Sonia, algo relacionado con isto da COVID persistente, non? Que eu creo que é unha das cousas que xa máis nos empeza a preocupar, vendo que a maioría da xente ahora mesmo é asintomática ou é leve, pero esa xente da COVID persistente, que é o que sabemos agora mesmo deso, Sonia? Pois sí, eu penso que, pensamos que vai ser un tema cando remate a pandemia, é como comentaba o Dr. Viso, non? Cando todo este baixo control e paremos de contar os casos e todo isto, cando a COVID non sexa algo que afecte este sentido, non? Pois cando isto aconteza, vámonos dedicar a atender toda a xente que está a sofrer xa dende agora, non? COVID persistente. Son síntomas debilitantes, non? Que aparecen ou ben que nunca se foron, que pasamos a enfermedade e nunca desapareceron, ou a xente, sobre todo, que estivo na UCI, no hospital, e que segue con estes síntomas meses despois, pero curiosamente tamén son síntomas novos de xente que pasou a COVID asintomática, ou que pasou a COVID leve, ou moderada, ou con un pouco de febre, un pouco de tos, e xa está. E que 3 meses despois, 6 meses despois, aparece algo, non? Fiebrícula ou dor de cabeza, hai un sinfín de síntomas neurolóxicos que tamén son... Claro, pero e eso, Sonia, claro, se me chama a atención. Imagínate, eu paso asintomático a COVID, vale? Porque o outro de que pases grave entendo que haxa persistente. Paso asintomático. E 3 meses despois, se me doi a cabeza ou tal, como podemos asociar ese síntoma á enfermidade que pasei? Aí estás estudiando todo iso, son preguntas moi intelixentes, non, que estamos explorando a asociación, non? Hai, por exemplo, agora acaba de sair un traballo, non, que hai uns certos marcadores a nivel de sangue, sanguíneos, que podes detectar que son unhas proteínas citoquinas inflamatorias que hai en certos niveis en sangre dos pacientes que desenrolan COVID persistente. Hai outro tipo de marcadores, por exemplo, incluso o virus da herpes, que o temos desactivado moita xente, pois o SARS-CoV-2 pode reactivalo meses despois, pode ser outro síntoma de outra causa da COVID persistente, non? Pero, curiosamente, por exemplo, como comentaban, como estabais falando, non, dos casos de Omicron, sí, é certo, estou de acordo, é leve, non? Pero o que pasa é que, claro, aquí, por exemplo, nos Estados Unidos hai un montón de cativos que se están infectando, non? Entonces, claro, en canto ao porcentaxe, tiñen que estar no hospital os cativos con... Ahora están menos con Omicron que con antes, con Delta, non? Pero en número hai moitísimos máis. Claro, se posto nesa perspectiva sí que é importante, pero sí, efectivamente, Omicron é máis leve, pero como afecta un montón de xente, e hai algo que é preocupante, do meu punto de vista non se pode decir ata agora se o Omicron... Pero eu que dicía, Sonia, que claro, agora polo que estamos vendo, en Estados Unidos, pero aquí tamén, moitísima xente está dando positivo de coronavirus, a maioría sufrindo de forma leve ou sintomática. E pode haber moita xente que non está vendo, que o pasou hai un mes, e que diga, pois teño unha infección do oído, e que pode pensar, a ver se vai ser isto da Omicron que pasei da coronavirus. Claro, como vamos poder saber se realmente é algo que iba a pasar igual ou non? Iso é o que me preocupa, sobre todo porque vai haber moita xente que vai pasar, non, Sonia? Moita. Sí, non, efectivamente. Tens que ter eso en conta. O que hai que fazer é atender todos os síntomas. Eso sin dúbida. Non tens que ter algo debilitante que che está facendo dano e que pode, o peor, é que pode desencadear outra enfermedade peor, non? Entón, hai que acudir ao especialista que sexa necesario ou hai que... A rehabilitación dos síntomas que teñes, hai técnicas, non? Por exemplo, se perdes o olfato, tens que ter este entrenamento do olfato, un lindo cada día. Hai xente, Sonia, do olfato, eu conozco caso de xente
que leva 6 meses sin recuperar o olfato, que hai 6 meses que pasou a enfermidade e sigue sin... No, supoño que verías algún caso. Sí, incluso aí está, Sonia sabe mellor que está investigando eso, non? Pero incluso hai a dúbida que está pasando aí, se foi o virus que penetrou no sistema nervioso, se son estas citoquinas que inflaman o sistema nervioso, ela que o está estudiando, se é unha reacción autoinmune desencadenada polo virus, que proteínas do propio corpo que están atacando a estruturas do cerebro e o que desencadena estas reaccións. Bueno, é todo un enigma ainda por descubrir. E por aí onde estades investigando, non, Sonia? Sí, efectivamente, ¿no? Intentando identificar estos marcadores da COVID persistente para non só para dicir, bueno, pues esta persoa si está a sofrer isto a causa da COVID, pero tamén a dianas terapéuticas, non? Pois entonces este fallo, pois hai que atacalo aquí para reforzar de certa medida. Esperemos que non, o noso corpo xa ten as vacinas e xa pasamos por certos xente que se infectou con outras variantes ou xente que está vacinada, un reforzo inmunolóxico. Ti por aí, Sonia, ti que eres moi nova, aí en Estados Unidos, ti xa tes a dose de reforzo? Sí, bueno, concretamente eu puxen en outubro. Aquí, ao traballar nun hospital, aquí para non é mandatorio, non? É mandatorio poñer a dose de reforzo, non é? Pero date de conta, a imunidade das vacinas das dúas doses baixa considerablemente depois dos 4 meses, baixa de un 80-90%, que era nos primeiros 2 meses, ata baixa un 20-40%. Entonces tes certa indefensa por esa parte, non? Por tanto, necesitas reforzar eso, e a de reforzo é... Reforzalo agora non, porque eu creo que lle escoitei ao doutor Viso dicir que despois a dosis de reforzo dá a impresión de que a partir de agora só van ir hacia os grupos máis vulnerables, non? Dá esa sensación. Sí, sobre todo o plantexamento, bueno, aquí en España é que Estados Unidos ten unha porcentaxe de vacinación bastante menor que a nosa, non? Unha vez establecida a terceira dose, sí que plantexamentos de novas dosis creo que hai que replantexalo novamente, non? É dicir, Sonia fala da disminución da inmunidade, pero sobre todo a inmunidade de anticorpos. O que temos claro é que a inmunidade celular, que é a que nos defende da enfermidade grave, esa se sigue mantendo, e esa é a que é importante. Os plantexamentos, porque xa estaban falando que se Israel estaba vacinando, que se isto viña para aquí, home, non ten moito sentido, a non ser que nos veñan vacinas orientadas hacia as novas variantes ou vacinas que sean esterilizantes, é dicir, que eviten a contaxia. Pois, Sonia, moitas gracias por atenderos, que temos que rematar xa e, bueno, a seguir traballando, que nós estamos, dende aquí, sempre te dicimos, estamos moi orgullosos de verte aí a seguir traballando pola nosa saúde. Bico grande, Graciñas, encantada de Biquillo grande, Sonia. Sonia. Atende con moito cariño e eu creo que é importante o que están facendo, investigando, porque isto queda moi...